Tralo ok da Federación a poder disputar o encontro da eliminatoria da Copa do Rei en Barraña o próximo mércores 1 de novembro entre o Club Deportivo Boiro e o Mallorca, o Concello traballa xa no acondicionamento do campo. O principal problema é a mellora da iluminación, xa que o partido será retransmitido por televisión. O partido da Copa do Rei entre o Boiro e o Mallorca se vai a realizar no Estadio Municipal de Barraña. Xa levamos días adecentando o campo de fútbol. A semana pasada estuve en uns técnicos da Federación Española de Fútbol visitando as instalacións, nos deron unhas premisas que tiñamos que ir corrixindo, eran pequenas cousiñas que xa están corrixidas a día de hoxe, o que si aproveitamos para decentar máis o campo de fútbol e que sea vistoso. E, unha das grandes eivas que tiñamos é o tema da iluminación. Outra das melloras a realizar en Barraña pasa pola instalación dunha grada supletoria que permita aumentar a cabida ese día ata as 2100 persoas. Outra das cousas de mellora é a instalación dunha grada supletoria para aumentar o aforo. Temos 1400 plazas no que é o aforo do estadio de forma permanente, e con isto que vamos a conseguir é chegar aproximadamente ás 2100 persoas. Pola súa banda, o Club Deportivo Boiro xa iniciou a venda de localidades. Para a cal xa habilitou un local na Avenida da Constitución. Terán preferencia na retirada de localidades, socios e patrocinadores. A xente está chamando insistidamente, chamándos ao Club Deportivo Boiro para conseguir entradas. Creo que vamos a ter un cheo absoluto e creo que vamos a disfrutar dun bo partido de fútbol. O que si desexamos é que as condicións climatolóxicas sean favorables para a práctica do fútbol, e como non que desexo con todas as miñas ganas que o Boiro pase desta ronda para poder recibir a outro equipo de primeira división.